Tras ser o alcalde de Cambados durante 6 anos e ser o líder do partido máis votado nas últimas dúas eleccións da vila, Luís Araúnde dá un paso ao lado por motivos persoais e deixa o seu posto a Sabela Fole. A abogada liderará a formación nas vindeiras eleccións municipais do 2023 grazas ao voto por unanimidade do Partido Popular cambadés. Sabela pois é unha muller de Cambados, unha muller que é abogada, traballa profesionalmente, ademais, no seu ámbito na provincia de Pontevedra, pero ten un despacho en Cambados, unha persona que naceu en Cambados e coñece perfectamente pois as inquedanzas e as necesidades do noso municipio e desde logo pois eu deposito toda a miña confianza en ela, creemos que é ampliamente capaz de poder gañar estas próximas eleccións municipais. O apoio de Luís Araúnde e de toda a xestora local do PP cambadés súmase ao partido a nivel provincial. Consideran que Sabela é a mellor candidata de Cambados ante a inestabilidade provocada polos diferentes partidos que gobernan. Moi traballadora, moi cercana aos veciños, unha persoa que tamén xa lle ven de profesión cunha seriedade que leva demostrado ao longo destos anos con experiencia xa en xestión, algo que se debe valorar moito no que é nas cometidos municipais que poida ter no futuro, unha persona que quere mellorar a vida de Cambados, que non quere vivir de Cambados, veciña de Cambados, cunha valía sobradamente demostrada. Sabela mostrouse moi ilusionada e agradecida polo apoio recibido. O seu obxectivo é atender as cuestións que máis afectan a Cambados, como o sector do mar, o sector vitivinícola, o estado das parroquias e o proxecto de remodelación da Praza de Abastos. O que teño que dicir é a realidade, que estou moi ilusionada, que temos moitísimas ideas, que queremos sumar moitísima xente ao noso proxecto, porque a realidade é que Cambados está nun letargo. Fai 8 anos que Cambados se quedou estancado, que se quedou olvidado, que non medra, que non se renova, que non se xestiona. Nós temos un proxecto que é válido, que creemos que podemos voltar a ser o que fomos. Vamos a traballar desde hoxe xa. Luís Araúnde continuará como concelleiro para acompañar a Sabela nestes últimos meses de mandato. A formación agarda que con Sabela como alcaldesa, Cambados recupere o seu nivel referencial dentro da comarca.